Nos o que demandamos é que eses recursos que se están administrando e derivando hacia a banca privada, que sexan a fonte da creación dunha banca pública galega, ao mesmo tempo que se incrementa a recadación a través dunha reforma fiscal progresiva, en donde que máis ten máis pague, e por outro lado que dediquemos eses recursos tamén ao mantemento e ao incremento da calidade e a recuperación da calidade dos servizos públicos, sobre todo ante o deterioro galopante que está tendo a sanidade e a educación. O que temos que decir de que non é en absoluto unha iniciativa, ninguna reivindicación obsoleta, porque hai máis de 32 países en toda a Unión Europea que teñen banca pública, e un goberno, se non ten un instrumento financiero, a súa política de desenvolvemento económico e de creación de emprego, pois quedaría tremendamente ibada. Daí a razón de que inclusive podería ser un xerme o que hoxe ten de participación pública o que Nova Galicia Banco, donde o 96,16% pertence precisamente a fondos públicos. Podería ser precisamente, insistimos, o xerme desa banca pública que acompañara o goberno galego no desenvolvemento económico.